Ribeira prepárase un verán máis para acoller o Festival Salsa na Rúa, organizado pola Asociación Cultural e Recreativa A Beira e a Escola El Tomasón. Será os días 29 e 30 deste mes de agosto e desenvolverase na Rúa Alcalá Galiano e no Malecón. A cita reunirá a máis de 130 bailaríns, algúns deles de renome, chegados dende diferentes puntos da xeografía nacional, aínda que haberá tamén representación de República Dominicana, Nicaragua e mesmo Senegal. Va a estar Pablo López, que es campeón de República Dominicana en bachata urbana. Van a estar los que participaron de nuestra escuela en el último campeonato de Celaroa, los que fueron a Lache también. Van a estar también Johnny de Nicaragua, se me olvidó mencionar Nicaragua también. Johnny, que además de ser el DJ, es el campeón de bachata sensual en su país y tiene una escuela en Arteixo que va a venir también con nosotros aquí. Es todo, esperemos que disfruten esto. Y vamos a traer de África a Mónica Buján, de Senegal, específicamente, que va a ser una disciplina muy, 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 muy buena, que es la kizomba. Dende o Concello, que colabora coa iniciativa, que cumpre ademais o seu 15 aniversario, destacaron a importancia deste tipo de actividades. Convidar a todos e a todas que veñades, porque é, pois, un espectáculo merecedor de ser visto e ademais de ver, pois, ese talento, ese arte, pois penso que a xente desfruta moitísimo, non? Con eses traxes, con eses movimentos e esas coreografías tan complicadas. Ademais, ven xente de diferentes países e de diferentes escolas de baile galegas, co cal non teño máis que darlle os parabéns outra vez á asociación, en especial a Orlando, por organizar esta actividade, este evento, que xa ten a súa relevancia e importancia en Ribeira. Dende a organización convidan a todos a asistir aos diferentes shows, totalmente gratuitos, agradecendo tamén a colaboración do Concello, que fai posible a realización do festival.